Boas noites, benvidos a Lugo a Debate. No programa de hoxe falaremos do sector lácteo e de todos os problemas que o acucian, como, por exemplo, a desaparición do sistema de cuotas. E para iso, contamos con varios convidados, que son José Rodríguez, secretario de Organización de Unións Agrarias, Juan Pérez Sánchez Orozco, secretario xeral técnico de Xóvenes Agricultores, e Elías Somoza, coordinador de sectores gandeiros da Federación Rural Galega. Boas noites a todos. Como non, moitísimas grazas aos tres por vir, e antes de meternos xa en materia, vemos un pequeno vídeo, unha pequena reportaxe, que nos vai ilustrar un pouquiño de que imos a falar ao longo da vindeira hora. Vemos o vídeo. Galicia caracterízase por ter unha gran variedade e calidade de produtos. O sector lácteo é un dos produtos agrarios máis importantes da comunidade. Pero dito sector afronta unha nova etapa debido á desaparición do sistema de cotas. Este sistema de intervencións diseñado pola Unión Europea a finais da década dos 80 regulaba a produción entre industriais e produtores. Para as centrais agrarias e os gandeiros, a supresión das cotas lácteas conlevará un futuro incerto. Bueno, ante todo, incerto porque non se sabe o que vai pasar, nin naide se aventura a dicir nin a adiantar nada, porque naide o sabe. En principio, pois, depende do mercado, vai ser máis ou menos unha cousa pois parecida ao de agora. O que pasa é que vai aumentar, prevese que vai aumente a produción, entonces, pois, tanto aquí como en países como Holanda e Alemania. O que pasa é que, bueno, eu o medo que teño é que as industrias de aquí esteñan capacitadas para a transformación do noso produto e máis a comercialización hacia a Unión Europea e incluso hacia outros países de Asia, que tamén vai depender, pois, deso, vai depender, pois, da exportación, todo. Eu creo que máis ou menos o precio se vai regular, pois, igual que ahora. O que pasa é que vai haber máis produto, entonces a baixada de precios eu creo que vai ser bastante notable. Por iso hai que ir a máis produción, non queda outra. Outro dos temas que preocupan o sector lácteo son os baixos prezos do leite en orixe. O desplome afectou principalmente a Galicia, onde o prezo do litro pasou de 39,2 céntimos no 2014 a 30,9 céntimos na actualidade. Con este prezo, ponse en serio perigo a súa supervivencia. Piden un cambio para poder medrar profesionalmente e ter unha estabilidade económica. Un cambio que podería vir da man dos tan anunciados contratos homologados. A media aquí en Galicia hoxe está sobre 30 céntimos, 9 ou así, dependendo un pouco da cantidade que entregues, pero a media está neso. Algo baixa, eu creo, porque, bueno, fai un ano exactamente, a media en Galicia estaba en 39,2, fai un ano exactamente. Estamos falando dunha gran variación de diñeiro que é moi notable. Sí, hoxe mesmo eu creo que eses 30 céntimos e pico que non chegan, que non tes a suficiente solvencia como para... Non se trata aquí de facerse naide rico, nin moito menos, trátase depois de vivir, de poder invertir, medrar, ter unha estabilidade que é do que se trata. E aquí en Galicia, pois, eso non o podemos facer, estamos cobrando leite sempre por debaixo da media estatal, que hoxe mesmo aquí, como dixen, estamos en 30,9, a media estatal hoxe está en 34,6. Quero dicir que non entendo, estando dentro de España, non entendo como 4 céntimos é moito diñeiro. Mas que debería de subir, non? E estar en 34. Sí, eu creo que debera a administración tomar cartas no asunto e
pois poñer un precio, e máis agora que a desaparición da cuota leiteira, tomar cartas no asunto é pois un precio mínimo, e fixar un precio pois a largo plazo, a un ano, polo menos, eso mínimo, para poder tú saber, pois vou cobrar isto e ter unha maniobra, poder maniobrar, pero obligarlles ás industrias a ter un precio mínimo. Chega un momento en que non é, aguantas un mes, aguantas dous, pero chega un momento en que non che compensa, estás perdendo cartos e non deixamos isto non deixa de ser un negocio. Por outra banda, a Comisión Nacional de Mercados e Competencia impuxo unha sanción de 88,2 millóns de euros a 9 industrias e operadores de leite cruda en España. Entre as empresas sancionadas atópanse a Asociación de Empresas Lácteas de Galicia e a Central Leiteira. As empresas intercambiaban información sobre os prezos de compra da leite. Evitaban así ofrecer mellores prezos e condicións comerciais aos gandeiros. Esta é a cuarta maior multa imposta por competencia ata o momento. Os gandeiros celebran que trascendan as prácticas abusivas, pero temen que a multa poida acabar repercutindo nos prezos. Unha situación cada día máis incerta que bate de cheo unha vez máis ao máis feble da cadea, o produtor. Xa o viron como a grave situación na que se atopan moitos propietarios de explotacións gandeiras e leiteiras. Imos xa comezar a falar desto, deses problemas que teñen o sector leiteiro. Comezamos falando por esa multa de competencia de 88,2 millóns de euros a 9 empresas e 2 asociacións por pactar prezos. Que lles parece, José Rodríguez, de Unións Agrarias, que creen? Bueno, desde Unións Agrarias era algo que nos denunciamos e o que lamentamos nos moitísimo é que esta multa só seña para as industrias, é dicir, unha das partes importantes e dos culpables desta situación, a parte das industrias, está na distribución. A utilización do leite como produto reclamo, a utilización que fai a distribución das súas marcas blancas á hora de competir, o que leva é que eso trascenda para toda a cadea hacia abaixo, é dicir, ao final, é o que decía aí o compañeiro, as industrias realmente non se fixeron competitivas e non melloraron nada nestos anos ante unha situación que vamos ter agora de total libertade, de libre competencia no mercado, e, polo tanto, o único que fan é a baixada que lle pon a distribución, aplicanlle directamente ao gandeiro e le siguen ganando. Polo tanto, eu creo que respecto ao que significa esa multa, votamos de menos que o Tribunal de Defensa da Competencia non actuara tamén coa distribución, e, de alguna maneira, se esa multa, porque agora mesmo está recurrida, e a ver como encacaba todo o proceso, polo menos que ese diñeiro, que eses 88,26 millóns de euros, que poden revertir ao sector, porque ao final non los acaban de sacar e o lógico é que volvan outra vez ao sector. Juan Pérez, que lles parece dende Xóvenes Agricultores? Levábamos moitos anos dicindo que era incomprensible as toma de decisións que había por parte das industrias con respecto aos precios, que non respondían para nada á realidade do mercado, do mercado nacional, do mercado internacional. Aí é o que está a dicir agora mesmo competencia. Tamén levamos moito tempo dende a Saja advertindo a competencia do que pasaba, e a competencia facía oídos sordos. Incluso eu creo que isto ven de que fai moi pouquiño se fixe un reaxuste total dos órganos de competencia que cambiaron a súa estrutura. Ata agora non lles preocupou para nada o sector. Todo era contra o sector, xa non falo só do sector lácteo, sino o sector agrario en xeral. En España o que había habitualmente por parte dos órganos de competencia eran multas aos sectores produtores, se fora leite, fora avícola, etc. Nos denunciamos esa situación, houve unha remodelación importante e creo que isto está a dar os seus frutos. Eu non sei se pactaban o precio ou non, o que si sei é que a realidade nos facía
nos indicaba que os precios do leite en España, sobre todo en Galicia, en determinadas épocas, para nada respostaban os índices que había de mercado e as necesidades de materia prima. E, polo tanto, está claro que algo estaba pasando. Eu creo que estas multas son malas para o sector en xeral. Non creo que non la poidan descontar, porque xa non las descontaron. Esas multas están amortizadas. Se iso é certo, se iso é así, o que facían esas empresas, pois o que está claro que xa sacaron o seu beneficio. Por lo tanto, só faltaría que agora non lo quixeran repercutir outra vez os produtores. Eu creo que é malo porque estamos nun momento onde industrias e produtores non nos queda outro remedio que chegar a acordos de cara a ese novo escenario que se plantexe. Ademais, a nivel estatal, a nivel nacional, o escenario debera ser bon, debera ser favorable, e entrar nunha guerra agora non ten moito sentido. Pero, bueno, eu creo que as cousas están claras e que a partir de agora ten que haber un antes e un despois. Elías Somoza, da Fruga. Bueno, un pouco o que ven demostrar esta multa, esta sanción, deriva do que estaba pasando habitualmente no sector lácteo. É dicir, un gandeiro non nos podíamos cambiar de empresa prácticamente, é dicir, é matemáticamente imposible que se non estabas de acordo que a empresa que che recolle o leite puderas optar a ir a outra empresa, porque entre elas tiñan todo organizado para poder facer os movimentos. Realmente eso significaba unha práctica totalmente injusta, non? É dicir, porque se falamos da libre competencia que moitas veces utilizan a gran industria, que utilizan os grandes poderes, iso é totalmente incompatible co que podíamos facer os gandeiros, que estábamos limitados a non nos poder cambiar prácticamente de ninguna empresa, bueno, é máis cuestións, é dicir, intercambio de información sobre clientes ou cousas que se estaban dicindo aquí. Outra cousa van a ser as consecuencias desta multa, que é o que tenemos que falar con máis profundidade, é dicir, as causas xa sufrimos, é dicir, o primeiro paso xa o tivemos, non? É dicir, agora, que vai pasar a partir deste instante? Pois, bueno, outro día, o presidente da Federación Rural Galega de Fruga falaba de que vale que che metan 88 millóns se a mellor xa con estas prácticas ganaches máis de 800. É dicir, era un tema que estaba aí. Ahora, que vai a pasar, xa digo, que vai a pasar con esta multa, como esta multa as industrias nun momento de febleza do sector, e cando digo de febleza do sector, digo porque o sector prácticamente, como non hai organismos interprofesionales nos cales prácticamente se pode interactuar, é dicir, unha mesa do leite, unha interprofesional láctea galega, que tiña que estar xa un pouco funcionando como é debidamente, entonces as empresas actúan ao libre albedrío, é dicir, as empresas non teñen ningún tipo de presión que lles limite a súa actuación directa no agro galego. E desde ese punto de vista, a nos o que nos parece que non solamente o tema das industrias, senón tamén a distribución, que tamén está actuando na mesma tesitura, non? Entón, desde ese punto de vista, que vai a pasar realmente con esta multa, non? É dicir, como van a repercutir? A nos parecenos que nestes momentos as industrias non poden afogar xa máis o sector, porque xa non dá máis de sí, evidentemente. Hai unha frase que decía moi ben ese gandeiro xoven, ademais, que non é o mellor a práctica máis predominante actualmente no agro galego, que decía que xa non se daba subsistido, é dicir, que había dificultades para a subsistencia, 30,9 céntimos de media, cando hai diversos estudios nos cales se dice que os costes de produción son moito maiores. E, desde logo, eu xa digo, a mí isto que me parece unha situación que vai a pasar agora un pouco con esta multa é que non hai razóns baixo ningún concepto para que eso se traslade. Ahora, se realmente non hai un papel decisivo da administración galega, da administración autonómica, falemos da Consellería, neste tema, pode pasar de todo. É dicir, pode ser mellor volver a repercutir, pode ser ver casos de todo tipo. Vamos a ver, no tema de contratos, vironse empresas que ao mellor se facían contratos e despois eses contratos non valían absolutamente para nada, non? Entón, eu creo que é o gran problema que pode pasar agora. Precisamente a esta multa, as organizacións sacabanlles, bueno, dous problemas. Un, que a ben escasa, o marxe de beneficio que obtiveron, e outro, pois, que tamén pedían que non se repercuta realmente nos gandeiros ou que incluso se os compense por esta práctica abusiva que se fixo dende o 2000. Tamén se lle botaba en cara a competencia que se é unha práctica que se fixo dende os anos 2000, pois se multe agora, con 13, 15 anos de retraso. Que pensan, José? Bueno, é que realmente isto levámoslo sufrindo durante moitos anos, non? O que xa comentaron aquí os compañeiros. Que agora se tomen medidas, pois, bueno, chegaron tarde e o que non ten pés nin cabeza é que alguén poida pensar que isto teña que repercutir aos gandeiros. Entre outras cousas porque, que tamén xa se dixo aquí, que iso xa se repercutiu, é dicir, isto levámoslo sufrindo durante tantos anos que ahora mesmo, pois, bueno, iso carecería de sentido. Repito o que dicía antes, é dicir, nós seguimos votando de menos nesa multa
a falta de que non esteña a distribución, non? E de alguna maneira que se poida poñer freno ás prácticas totalmente anticomerciales que está practicando a distribución en xeral, a través dos produtos, utilizando produtos reclamo leite, a través das marcas blancas, impoñéndoas como frente a outras marcas, etcétera, etcétera, o que nos está levando a unha situación complicada. Primeiro as industrias, pero bueno, as industrias ao final o que acaban repercutindo a parte débil e ante a indiferencia total da administración, é dicir, a administración está vendo como está pasando isto e está mirando absolutamente para outro lado, non? É dicir, xa en todo o que representa o tema de contratos, bueno, pois encima se nos está botando a culpa aos produtores de que non somos capaces de facer contratos ou de que non somos capaces de negociar cando realmente non é así, non? Falaba agora da indiferencia da Administración. A propia ministra de Agricultura veu a dicir que lle preocupa que esta multa que vai repercutir, claro, evidentemente na industria, termine trasladando aos gandeiros. A propia ministra di que teme esa situación. Sí, bueno, o cal xa resulta, non sei como definilo, non? É dicir, que a propia ministra pense ou incluso se poida intuir que esta multa repercuta nos gandeiros cando xa leva repercutindo durante 15 anos e que se lles poida permitir á industria que eses 80 e pico millóns se os acabe cobrando aos gandeiros e que non os leva sacando das nosas contas durante todos estes anos, non? É dicir, que non é nada novo. Por lo tanto, xa estamos, por desgracia, non afeitos, pero, bueno, é dicir, que eles impoñen a súa lei e que naide lles poña freno. Encima, é o que dicía antes co tema dos contratos, non? Bueno, é como se un guardia civil ve pasar un coche nunha autovía a 150 e dice, bueno, que rápido vai. Non, e non fai nada, cando o lóxico é que esa administración, ese ministerio, esa Consellería de Medio Rural, pois tiña que facer algo para evitar este tipo de situacións. Que lle parece, Juan Pérez? Parecelle escasa a multa? A mí pareceme unha tremenda animalada. Escasa, non me parece escasa porque pareceme realmente grave, é un tema moi grave. Ojalá non houbera multa ninguna, ou ojalá houberan cumprido a raxatabla os contratos, ou oxalá houbera transparencia nas relacións interprofesionais entre produtores e industrias e non estuveramos falando de nada deste tipo. Por tanto, parece un tema moi grave. Eu supoño que as industrias, que os seus mecanismos recurrirán, eu xa, repito, creo que esa multa está máis que amortizada, que xa foi repercutida no sector. O que diga o ministro, o Ministerio, nos instamos xa ao Ministerio de feito a que poña todas as súas armas para que non haxa ningún movimento no sentido de pretender trasladar unha multa xa amortizada aos produtores. Eu iso témolo que dar por feito dende a nosa organización. Eu creo que hai que falar do futuro, hai que falar de novas relacións, hai que poñer as cartas sobre a mesa. Estamos falando de relacións entre profesionais, entre agricultores, que son pequenos empresarios e industrias, que en moitos casos xa son multinacionais, en outros son industrias de capital galego, español, donde deberíamos falar as cousas claras e donde hai un produto que é un produto de primeira necesidade e hai unha serie de produtos con valor engadido, que é unha das grandes debilidades, o decía moi ben ese produtor que falaba antes, é unha das grandes debilidades da nosa industria, da industria española, ou da industria radicada no territorio español, onde prácticamente non fan produto con valor engadido, é unha das debilidades, pero nós temos que pensar que no mercado libre o que agora afrontamos, que temos que chegar a acordos con elas, que hai que cambiar as formas de actuar. Creo que desde os produtores levamos moito tempo aceptando que eso sexa así. Levamos pactando índices de referencia para postular o precio. Estou prácticamente de acordo, deixo cuestións moi claves. Ese produtor que falaba antes, falaba de exportación, falaba de que isto vai seguir igual, que marca o precio do mercado. Eso é o que deberá ser. Eso é o que deberá ser. Ata agora aquí, polo que se está vendo, non era así. Nós estamos dispostos a aceptar as reglas de mercado, pero con mecanismos transparentes e que nos marquen o precio, pero sin ninguna dúbida. Precios relativos ao mercado nacional, ao mercado internacional, ao mercado de materias primas, que é o que define o precio do leite no mundo. Efectivamente, vai haber un repunte do leite, por lo tanto, van a baixar os precios. Non estou de acordo, eso non ten por que ser así.
hai unha demanda de leite e de produtos lácteos industriais que vai crescendo a nivel mundial e nós temos que aproveitar esas oportunidades. Cecais os produtores, pecamos ou non fomos capaces hasta este momento de articular de meternos tamén na cadena non só de produción, sino tamén de comercialización, de transformación e comercialización. A mellor ese é o noso debe, pero o que lle pedimos á industria é que sexa honesta nos seus actos e que a partir de agora, neste novo horizonte que se abre, que sexamos transparentes. Eu creo que os produtores sí se adaptaron a esa nova realidade que hai aí e que van a ser capaces de competir con retos de produtores da Unión Europea e do mundo. A industria neste momento está moi debilitada, pero creo que estamos dispostos a chegar a acordos. Elías Somoza, cree que ainda vai ser peor esta multa para o gandeiro, finalmente? Vamos a ver, non se sabe como vai a ser, evidentemente. Eu, desde logo, non teño moita esperanza con esta multa, eso sí que o teño que deixar moi claro. Eu, mas non teño moita esperanza a raíz dunhas declaracións que parece que fixo a ministra, é dicir, nas cales decía que non tiña seguridade de que isto repercutía nos gandeiros. Hai dúas declaracións de dirixentes políticos que reflexan moi ben as claras como é a situación a día de hoxe do sector lácteo. Unha, esta declaración da propia ministra de Medio Rural e Medio Ambiente, e outra, a declaración do propio presidente da Xunta en datas pasadas que saiu nas páxinas do Progreso, nas cales decía textualmente que a distribución e as industrias estaban a afogar o sector lácteo. Desde logo, que un presidente da Xunta diga eso, é dicir, indica tamén bastante do que é a súa incapacidade para tomar decisións nun sector clave da economía galega. Esas son dúas cuestións que quero deixar aquí moi claras. Hai unha cousa que estaba moi clara en todo este tema, que era que a distribución habitualmente utiliza moitas veces o leite como produto reclamo a precios moi baixos. Evidentemente a distribución non vai a perder, vai facer o seu negocio, pero as industrias tampouco van a perder, tampouco, é dicir, siguen tendo os seus márgenes de beneficios e siguen tendo os seus ingresos. Entonces, a quen vai ser o último sector no que repercuta? Vai a ser nos produtores e nas produtoras, é dicir, aí vai a ser onde realmente se aplican todo tipo de baixadas, como é o último eslabón da cadena, tamén, en alguna forma, é o máis indefenso. Para como se pode solventar eso? Pois eso só se solventa con medidas de carácter político e con funcionamento lóxico e claro do que son as interprofesionales. Estos días, quero recordar que Cataluña aprobou xa un proxecto de lei no cal fala de pôr en marcha unha lei de interprofesionales agroalimentarias. Esa lei de interprofesionales agroalimentarias tamén ten que ser clave en Galiza. É dicir, na actualidade, hoxe o sector lácteo galego supón o 40% da produción total do Estado, me parece que máis do 60% total das explotacións. Entón, isto ten que ser liderar un pouco todo o que está pasando nestes momentos no sector lácteo galego a nivel político. Quero decir que toda esta cuestión que estábamos dicindo que se estaba pasando a día de hoxe, é dicir, é unha situación que se pode agravar, pero tamén temos que ver unha cuestión. É dicir, hoxe xa quedamos menos de 10.000 explotacións lácteas en Galicia, que é un dato moi a ter en conta. É dicir, cando non fai anos, podemos chegar a multiplicadas por 10, xa hai bastantes anos, pero xa non me vou remitir a eso, pero por 4 e por 5 non hai tantos anos. É dicir, se falaba moitas veces, cando queden poucas explotacións, esas van vivir moito mellor. As que quedan hoxe siguen tendo os mesmos problemas que tiñan anteriormente. É dicir, podense o mellor librar agora, a partir de agora, do tema da supertasa, porque van a desaparecer, pero ainda temos esta campaña pendiente que ainda non sabemos como se vai a resolver. É dicir, seguimos aguantando. Realmente, a industria, tamén quero deixar aquí moi claro, fixo os deberes da mesma forma que fixo os gandeiros, é dicir, é onde quería chegar. E hai unha cousa clara, moitas veces para fixar precios do leite é clave o funcionamento das mesas interprofesionales ou outra cuestión, que aquí tampouco se falou dela, que é o feito de que os propios procesos de comercialización señan partícipes os gandeiros e gandeiras. Que quero decir con eso? Que haxa cooperativas lácteas que non solamente comercializan, senón que transforman e den pasos noutros órganos. Poño tamén outra vez o exemplo de Cataluña, non? É dicir, a cooperativa Lletters, que nestes momentos creo que está recollendo en torno a un 30-40% do leite que se produce en Cataluña, e vemos cando comparamos tamén a diferencia entre o que percibe un produtor catalán e un produtor galego, pode estar entre 4 ou 5 céntimos por encima. É dicir, aquí en Galicia temos que deixar tamén un pouco os puntos sobre as is. Aquí en Galicia o único intento que se fixo, que partiu da exclusión, foi o tema de alimentos lácteos da planta de Outeiro de Rei, que foi o fracaso máis estrepitoso e un dos fraudes máis grandes que se acordan na historia do sector lácteo. É dicir, 8 millóns de euros de fondos públicos que non se sabe onde foron parar. E encima, despois, parece que 2 señores se libran única e exclusivamente cunha póliza de seguros que contiñan en torno a 3,5 millóns de euros, que era o que tiñan que abonar. É dicir, según aparece tamén no medio de comunicación, que quero deixar isto evidentemente claro. E a administración
como partido da exclusión, en vez de facer un proxecto lácteo de futuro, un grupo lácteo de futuro, se así se pode decir, como realmente non é outra cousa do outro mundo, como pode ser Central Leiteira Asturiana, que estemos aquí ao lado do Eo, é dicir, onde tamén hai uns precios bastante máis altos que en Galicia, non? É dicir, lonxe de facer un proxecto que fixo foi unha exclusión, o que fixo foi un fiasco e o que realmente ahora estamos moitas veces pagando esas consecuencias. A raíz do tema de alimentos lácteos, os procesos de comercialización, de alguna forma, foron para atrás, e hai que decirlo tamén na súa xusta medida. Cooperativas emblemáticas na produción láctea galega na súa comercialización foron a quiebra. É dicir, gandeiros deixaron cartos sin cobrar, é dicir, quedaron moitos cartos sin cobrar como consecuencia de todo este proceso. E de entonces, desde ese punto de vista, eu quero deixar claro que esas dúas cuestións neste momento necesitan unha intervención tamén clara por parte da propia administración. Igualmente o tema dos contratos, que tampouco pode quedar un pouco aillado, é dicir, falamos no tema dos contratos, se nos poden culpar de que non sabemos facer contratos dun ano, de que non sabemos facer moitas cuestións. Bueno, ahora ven o novo paquete lácteo, que se falará del, establece xa un contratos dunha durabilidade dun ano, pero vamos a ver, de que che sirve un contrato se cando che chegan a casa che dicen aquí tes o contrato, o precio é este, ou asignas ou non che recollo, ou asignas ou deixas. E agora, nun mercado, no cal, o libre mercado, é dicir, non que hai haber ningún tipo de sistema de cotas, outro día creo que un cargo do Ministerio de Medio Rural, nunhas respostas que facía así telemáticas, viña a decir a seguinte frase, que non había nestes momentos garantía de recollida, é dicir, se che volven chegar con un contrato, con un precio por debaixo dos custes de produción, e dices tú, isto non o vou a firmar, se non firmo, que me vai a recoller o leite? Eso realmente está pasando. É dicir, son gandeiro, e sei perfectamente como na situación na que vivimos, non? Cando che chegan co contrato a explotación, ou asinas, ou senón non che van a levar o leite. Entón, desde ese punto de vista, é onde parecenos que ten que haber agora unha etapa de cambios. E esa etapa de cambios só se fai se hai un papel clave e conciso da administración, non? É dicir, porque falábamos dos contratos e dos custes de produción. É dicir, neste momento, 30,9 céntimos, que era a referencia que poñía ese gandeiro, que me parece moi interesante todos os datos que deu tamén. É dicir, quero decir, a 30,9 céntimos hai moitos estudos sobre custes de produción que falan de 34, 35 e 36 céntimos. É dicir, ao mellor unhas explotacións será máis e outras explotacións será menos. Pero estánse asignando contratos por debaixo dos custes de produción. Como hai que falar eso do dumping ou de todas estas prácticas ilegales que tamén se estaban producindo, que tamén entran en contradicción logo co tema das leis de competencia. É dicir, aí onde realmente teremos que ver, que vixiar na máis tamén, non solamente polo tema desta competencia, destas prácticas ilícitas por parte das industrias, senón que tamén temos que falar un pouco de todo o que é o tema de firmar contratos por baixo dos custes de produción e que realmente as industrias se mollen nese sentido. A parte disso, vemos como as novas referencias están regulando xa os contratos, que son os índices de manteiga e os índices de leite en polvo, non? Evidentemente, agora nunha etapa de subas desas cotizacións, eso tamén se tiña que trasladar máis directamente ás propias explotacións que nos está trasladando. Falamos tamén, bueno, como ben dixo o gandeiro que saiu no vídeo, os prezos que se pagan aos gandeiros. Por que os gandeiros españois son dos que menos cobran de Europa e dentro dos españois os galegos son dos que menos cobran? E a maiores tamén lles fago outra pregunta, están servindo de verdade, que creo que non, polo que vostedes din, os contratos homologados dende Unións Agrarias, que creen estas dos preguntas? Bueno, moi boa pregunta esa dos precios, porque aquí temos os precios máis baixos. Bueno, resulta increíble cando somos a primeira produtora de España, cando temos a maior parte das explotacións, cando temos as explotacións que fixeron os deberes e que se adaptaron á nova situación e seguimos tendo os precios máis baixos. Bueno, é incomprensible. Realmente apuntaba aí o propio compañeiro aí no vídeo e decía que claro, aquí o problema é que temos unha industria que realmente o único que fai é coller envasar o leite e poñelo nun mercado que asfixiante, é moi competitivo e donde o leite se está utilizando como se está utilizando e se está vendendo a uns precios que non teñen nada que ver co que deberían ser. Entón, eso obliga a que ao final a industria ten que facer as súas contas e a industria aplica a parte máis débil neste caso e ante a indiferencia de, digamos, das administracións que permiten que isto ocurra. Ahora mesmo non temos unha industria competitiva, por desgracia, bueno, as experiencias que houve de comercialización, como decía o compañeiro, non foron as máis idóneas e eu creo que non sei se xa chega con facer unha industria potente a nivel de Galicia, ou mellor hai xa que pensar máis
a defender o propio Estado. Non ten sentido que aquí, en España, que non somos capaces de cubrir o consumo que hai, que teñamos que importar leite e que o noso produto esteña encima por debaixo de precios de outros países. Depende das comunidades, pero bueno, aquí en Galicia estamos por debaixo de todo o que cobran o resto de España e, por suposto, por debaixo tamén do que se cobra fora. Co cal, cando todo ese leite que se está importando, que é unha cantidad importante de diñeiro, que sobre todo o que se está importando é queixos, cando todo eso se podía facer aquí, cando todo eso podía generar empleos, non só dentro do sector, ou empleos directos nas propias explotacións, senón no entorno desas explotacións e que non se esteña facendo nada por eso, pois resulta cando menos unha deixadez absoluta por parte das distintas administracións e neso influye moitísimo que é o paquete lácteo. É dicir, o paquete lácteo e a Unión Europea fixo un avance importante, probablemente porque non se fixo en ningún outro sector e que se conseguiu a base da presión dos propios gandeiros durante estes anos, que foi poñer en marcha un sistema que permitira poder chegar a acordos, tal como decía Juan antes, que poidéramos chegar a acordos entre produtores e industrias. Claro, se pon un sistema de contratos e o que pasa, a realidade é que ao final as industrias impoñen os contratos igual que antes impoñían o precio. É dicir, eu poño o contrato, telo que firmar porque non che queda máis remedio, eu teño un produto perecedereiro que non podo facer nada con el porque por desgracia non o podo transformar a polvo que me permitiría almacenalo e entón, como teño un produto perecedereiro, estou collido e teño que vendelo. E para vendelo, teñome que adaptar moitas veces a esa industria que é a que me está collendo e, por desgracia, tampouco teño opcións de cambiar de industria porque non se permite e a raíz deso tamén ven a multa. A través dese paquete lácteo, o que se debería permitir e o que debería ser esa negociación entre produtores e industrias. Negociación que non existe, negociación que por parte da administración hai encima nos bota as culpas aos produtores que non somos capaces de organizarnos para poder poñernos a negociar cando non é certo. É dicir, nós estamos organizados e xa hai algunhas organizacións de produtores en marcha, algunhas que impulsamos desde Unións Agrarias, pero tamén hai máis e o problema que temos cando vamos a sentarnos é que a industria pasa absolutamente do tema e lle dá igual sentarse que non sentarse, máis ben non se senta, nin fai absolutamente caso de nada desto. Por lo tanto, un sistema que non funciona e unha administración que non fai que o sistema funcione, temos un problema. Poñía o exemplo da velocidade, é dicir, que un guardia civil vexa como un coche pasa a 200 por unha autovía e que diga que rápido vai, non é a solución a nada. A única solución é intentar que este sistema funcione, que ademais non debería ser un mal sistema. Este sistema debería garantizar a recollida a todos os produtores, debería garantizar un precio que esteña sempre por encima de costes e despois a partir de aí a negociación e debería permitir que eu teño un produto que sepa antes de vendelo a canto vou a cobrar. E os contratos, lóxicamente, deberían ser por un ano. É dicir, igual que as relacións que se establecen nos convenios colectivos das distintas empresas. Empresarios e traballadores se reúnen, pactan unhas condicións e esas condicións se levan adiante. E iso é co amparo da administración. Nós non estamos pedindo moito máis que iso. Agora xa temos índices de indexación para poder referenciar precios a como está o mercado, a como están os precios na distribución. Nós estamos dispostos a aceptar o mercado, pero tamén creo que debemos non vender por debaixo do que costa producir, porque senón estamos facendo pouca cousa. Por lo tanto, e iso, a única maneira de poderlo conseguir é co apoio da administración para poñer en marcha ese acordo entre produtores e industrias. Juan Pérez, de Xóvenes Agricultores, por que ese prezo tan baixo e de que sirven os contratos homologados? Decía o produtor que falaba que non queremos facernos ricos, queremos estabilidade e transparencia. Tamén decía que a administración debía poñer un precio mínimo, iso non é posible, as leis de mercado non fan posible eso, pero tampouco é necesario.
Os precios, porque están máis baixos en Galicia que no resto do Estado, é obvio, producimos case o 40% do produto nacional, e, polo tanto, se as industrias queren facer caixa para sacar beneficio, o máis fácil é baixala en Galicia, están as contas moito máis arregladas. Primeiro factor, segundo factor, hai comunidades autónomas que teñen unha base cooperativa que non só é produtora, sino que é transformadora e comercializadora, e que teñen unha incidencia moi grande na súa comunidade a hora de marcar precios, e é moi difícil baixar os precios como se fai aquí, porque están moito máis protegidos os produtores entre sí. Logo aquí hai outra cuestión, hai unha xente de operadores, non sei como chamalos, uns axentes comerciais que operan no sector, en todo o Estado, pero en Galicia teñen moita influencia, que o único que se dedican a ir con teléfono móvil e comprar e vender leite e trasladar unha cisterna de un lado a outro. Iso ten, en certos momentos, ten graves incidencias nos sectores nos precios do leite en Galicia. Os contratos, creo que a cosa está clarísima, un contrato, eu creo que era moito máis claro un contrato fai moitos anos entre un tratante que vendía un xato e un produtor que agora. A palabra era a palabra, hoxe en día o papel aguanta detado e ten tanta xente dedicada a traballar sobre ese papel que por moito que o firmes, ao final sempre se pode acabar dando a volta. E non quero dicir con isto que non crean nos contratos, eu creo que temos avanzado moitísimo, moitísimo, e xa que os produtores neste momento nos costa moito velos, porque a realidad tamén o que decían aquí, cheganche a casa, o firmas aquí e o mañá non te recollo. O leite é un produto perecedero que hai que vender día a día e que se está tratando de negociar xa para o día seguinte. Na nova normativa que se acaba de introducir fai escasamente 15 días, o que se propón é que se negocie o precio do leite como mínimo 2 meses antes do inicio das primeiras entregas. É a un ano como mínimo. O feito de negociar a un ano como mínimo está claro que ten que levar a prezos indexados, é dicir, non pode haber un precio fixo porque as oscilacións do mercado do leite son variantes a 2, 3 meses como moito. E, polo tanto, creo que non vai haber naide, nin por parte da industria, nin tampouco creo que dos gandeiros que se atrevan a firmar un precio estable fixo para un ano. Dos gandeiros, a mellor sí, porque non lles queda outro remedio, precisamente pola extorsión a que están sendo sometidos nos últimos anos. Pero creo que estamos nun momento de dar un paso máis, de facer as cousas con transparencia, de adaptarnos ao mercado. Hai industriais que o dicen, o que vostedes é que adaptar ao mercado e o leite vai se pagar en función do mercado. Totalmente de acordo. Pero que as cousas claras, que os papeles encima da mesa, cal vai ser o índice de referencia, hai moitos, están consensuados a través da Interprofesional Láctea. Por certo, non estou de acordo que a Interprofesional Láctea teña que ser unha Interprofesional Láctea galega, porque estamos nun mercado xa non nacional, sino internacional, o que sí estou de acordo que a Interprofesional Láctea española teria que estar situada en Galicia, que producimos o 40%. Pero non ter unha Interprofesional Láctea galega, porque os operadores cos que nós traballamos son galegos, son de Francia, son multinacionais, son de Nova Zelanda. E, polo tanto, creo que estamos nun mercado global. Por suposto que igual que a Interprofesional do aceite de oliva está en Andalucía, non estaría nada mal que a Interprofesional Láctea, por iso, dende a Saja tamén loitamos no seu momento e continuaremos a facelo, que a Interprofesional Láctea, polo menos, se non en Galicia, na cornisa cantábrica, que tampouco se trata de que eso sexa máis importante, senón que realmente as normas do sector as deben marcar produtores e industrias onde se produce a maior parte da materia prima que se produce neste país. E respecto á distribución, que tamén se falou aquí, evidentemente ten moita da culpa, pero non temos que esquecer que o leite é un produto barato, é un produto de primeira necesidade, é un produto barato. Incluso os produtos derivados do leite hai produtos baratos, hai produtos con muitísimo valor engadido, hai o marxen suficiente, temos os produtores, temos unha base territorial que teríamos moito que mellorar, de habría moito que falar, temos unha base humana e unha base capacitada profesionalmente para producir, as exportacións son competitivas, somos capaces de sacar un produto de moita calidad e o que facemos é banalizalo. E a culpa é, na maior parte dos casos, de industria e de distribución. Non pasa nada porque o leite se suba 5 ou 6 céntimos. Moitas veces son as propias industrias
as que van ofertando a distribución precios a baixa para facerse con determinado segmento de mercado, que ao final valles en contra. E, polo tanto, eu creo que estamos ante un novo escenario que entrar nun rifirrafe, seguir pensando que xa a culpa é da industria, da distribución, do produtor, é absolutamente inútil e o único que estamos facendo, e é penoso, que nun mercado como o español, onde somos deficitarios en produción respecto do consumo de leite e produtos lácteos, nos estemos a pelexar. Eu creo que teríamos que facer é intentar ser máis fortes entre todos e ganar cuotas de mercado e incluso seguir producindo moito máis. Decía Elías que estamos perdendo explotacións, que cada vez hai menos produtores, pero non hai que esquecer que fai moi poucos meses Galicia batiu o récord de produción láctea da súa historia. É dicir, somos menos, pero cada vez producimos máis. E, por tanto, creo que podemos ser moito máis competitivos e abarcar moito máis mercado, pero temos que, de alguna maneira, chegar a un acordo ca industria. Por suposto, tamén ca distribución, a que seguramente, polo menos a mí me gustaría, que tamén se entregase na interprofesional. Pois temos que deixar, damos un pequeno paso á publicidade e resposta tamén, Elías, a esta pregunta. Volvemos nuns minutiños. Xa estamos de volta despois da publicidade en Lugo a Debate, seguimos falando dos problemas do sector lácteo e quedaba pendente desa primeira parte unha resposta de Elías Somoza da Fruga a por que os prezos en orixe en Galicia son tan baixos e de que sirven os contratos homologados. Bueno, empezou por unha cousa que comentaba últimamente Juan Orozco, na cal decía textualmente que, ainda que somos menos explotacións, cada vez producimos unha maior cantidade de leite. Evidentemente, eso ninguén o nega, que a dimensión das explotacións foi a máis, pero as explotacións que quedan, como digamos así, tamén batimos, me parece que récord de precios baixos, non? Evidentemente, unha das cuestións na cal estamos agora, que é o que máis preocupa, é dicir, as explotacións que quedan, 10.000 que quedamos, 9.700 aproximadamente, vamos seguir tendo os mesmos problemas de precios que tiñamos, que tiñamos moito menos todavía. Aquí falase un pouco dos precios baixos, e por que en Galicia cobramos os precios máis baixos. En primeiro lugar, eu teño que decir unha cousa, non sempre foi así en Galicia. E non sempre se cobraron os precios máis baixos do Estado. 2007, 2008, no momento de alza dos precios, casi era o contrario. Estábamos cos precios máis altos de todo o Estado español, prácticamente. É dicir, ya outra cousa máis. Haberá en torno a 3-4 anos, máis ou menos, alá polo 2012. 2011-2012 se falou moito de precio do leite francés máis os costes de transporte. Sí. Creo que nestes momentos que todos os gandeiros prácticamente firmaríamos ese precio. Dicir, alguén se estaría en contra dese precio no momento actual? Porque agora non se fala absolutamente nada diso. É dicir, é unha cousa que parece que está moi calada, é dicir, nadie se pon, hai moitos índices de indexación que se poden aplicar, é dicir, desde costes de materias primas hasta costes de produción, que se queira, pero hai un índice que se falou moito del por parte das industrias e a mí me parecería aplicable nestes momentos a actual situación do sector lácteo, é dicir, que melloraría bastante os precios que temos actualmente en Galicia, é dicir, os precios de Francia son superiores, é dicir, 1, 2, 3 céntimos, depende, o custe de transporte, imagíneme que tamén rondará os 2 céntimos, 3, non o sei, decir, pois teríamos un precio bastante maior que o actual. Eso non está a pasar. E tamén se fala outra cuestión aquí que se estaba dicindo, volvo ao de antes, o tema da industria competitiva. Evidentemente, a industria competitiva tamén ten outra cuestión que tamén hai que decir. A principal recolledora de leite no Estado español é de capital francés. Encima aproveitouse da venta de moitas industrias que houve, decir, o caso de Puleva, empresas que poden decir que foron no momento foron públicas pertenecentes á Lactaria española, despois pasaron por algunha cooperativa, despois foron para a Puleva Granada, e nestes momentos a principal industria é o Grupo Lactalis, que é un caso tamén moito a ter en conta, que hai que decirlo. É dicir, o directo competidor, o competidor máis directo que temos, ten as principales industrias do Estado español, non? E galegas, é dicir, aquí a planta de Compresa, aí está, evidentemente, é dicir, dicimos, por que nestes momentos hai os precios máis baixos en Galicia? Eu repito de sempre, é dicir, hai precios baixos porque realmente tampouco a industria se está movendo, perdón, tampouco a administración se está facendo absolutamente nada para impedir isto. É dicir, no ano de 2007, 2008, cando tiñamos estes precios máis altos, había mesa do leite que se reunía con frecuencia. É dicir, na cara estaban industrias, na cara estaban produtores. Agora prácticamente esa mesa non existe.
É dicir, aquela sí que funcionaba como unha interprofesional galega. Despois pode haber outras necesidades que non vou discutir tamén as condicións de mercado específicas que pode haber nun determinado momento, non? Pero eso estaba aí, non? É dicir, entonces, é onde quería facer un pouco de máis referencia. Se realmente as industrias as deixamos a facer o que lles dé a gana, a distribución lle deixamos facer o que lles dé a gana, eles o van a facer. É dicir, os márgenes de beneficios que teñen nestes momentos a gran distribución e as industrias non vai a menos. Está aí. Entonces, como está aí, é dicir, onde van repercutir e onde van coller os beneficios? Nas producións dos gandeiros. Claro que tamén se falaba un pouco do outro tema aquí, que me parece tamén trascendental, que podo decir que estou de acordo co tema este, que nin máis nin menos, que claro, que en outras partes do Estado español hai industrias en base cooperativa que a relación industrias transformadoras de base cooperativa, é dicir, Parlat, ou Lactivero, bueno, ou Llet Nostra, bueno, en fin, podemos poñer en cada parte do Estado unha, ou Covac, é dicir, que están aí. O exemplo máis claro de clase en Asturias, e evidentemente, é dicir, esas industrias, os beneficios en teoría deberían ir para o propio gandeiro, co cal teñen a posibilidade de pagarlle máis precio ao propio gandeiro. As experiencias que houve aquí, salvo neste momento, o tema de Feiraco e esta parte de industrias, que parece que desde que se fixeron ca planta de Clesa en Caldas de Reis, pois, bueno, ten desperta unha certa ilusión a nivel de sector transformador cooperativo, está aí, é dicir, pero en cambio, volvo de sempre, é dicir, gran fiasco de alimentos lácteos, cando pudo salir unha gran operación, cando estaba nun primeiro instante a posibilidade de que entrara aí Feiraco con unhas 17 cooperativas galegas xa con experiencia tamén na comercialización do leite, cando había unha marca que se distribuiu como era a marca de leite que tuvera un certo impacto, é dicir, a nivel de ventas. Realmente eso foi todo o garete, nunha palabra. E por que foi todo o garete? É dicir, pois, haberá que investigar tamén un pouco eso, é dicir, non hai interés real en que este país teña unha verdadeira industria láctea en base cooperativa? Ou non lle interesa ao actual presidente da Xunta e Administración que Galicia teña esa base cooperativa, é dicir, esa industria de base cooperativa, ese pequeno grupo lácteo, se lle pode chamar? É dicir, ese onde estaba o tema, porque se tuvera interés en que eso fora adiante, non facía a exclusión que fixo. É dicir, non deixaba de lado a cooperativas como a Feiraco e a cooperativas que xa tiñan unha experiencia no sector transformador e no sector comercializador. E iso sí que se fixo. Entonces, desde ese punto de vista, eu teño que decir que aquí sí que hai un tema moi a ter en conta dunha deixadez de funcións e dun fraude da administración neste aspecto. E, evidentemente, con fraude tras fraude, así está o galiñeiro como está, non? E, evidentemente, despois, se falábamos de que sirven os contratos. Pois, bueno, eu non sei. Hai veces que penso que sirven única e exclusivamente para que certas leis estas da competencia pois teñan unha xeralización, é dicir, se firman un contrato, se xa antes non tiñas opcións de cambiarte de empresa, se tes o contrato encima da mesa, menos opcións vas a ter. Eso xa para empezar. En segundo lugar, é dicir, hai contratos que non se saben nin se se cumplen nin se non se cumplen, algúns que realmente non se cumpliron e prácticamente non tes onde acudir por moitas voltas que se lle dea. É dicir, entonces, todo este tema está aí. É dicir, os contratos non serviron absolutamente para nada. Eu non é que este en contra dos contratos. É dicir, que quede moi claro que como Fruga non estamos en contra dos contratos, sí que queremos ter unhos contratos que sirvan, que marquen unha estabilidade. Pero claro, se eses contratos nestes momentos non che cubren nin os custes de produción, se estes contratos, é dicir, non tens ninguna capacidade tú como produtor e como organizacións de incidir no que o precio, é dicir, evidentemente estamos ante un fraude tamén, non? É dicir, ante un fraude institucional, se de alguna forma se lle pode chamar. Entonces, é o que volvemos ao de sempre, é dicir, contratos sí, é dicir, contratos claro que nos parece ben. Ahora, contratos cunhos precios dignos e contratos que de alguna forma pois, o produtor teña algunha garantía. É que se non tens ninguna garantía, de pouco che vale, non? E, é dicir, eu me quedo, falase moito agora aquí, do tema do paquete lácteo, non? É dicir, as novas medidas que se están aprobando. Evidentemente, estou tamén de acordo que todo o que señan uns avances nas relacións interprofesionales e comerciales entre gandeiros e industrias, pois marcan un aspecto positivo no que é o propio desenrolo do proceso da cadea alimentaria. Pero, ollo, aquí hai unha cousa, é dicir, se nese proceso a administración non está firmemente implicada, ese proceso vai seguir o mismo cauce que ata agora, é dicir, que nadie pensa, é dicir, vamos a ver, que garantías temos de que mañá non volva a haber outras prácticas que, como falábamos antes da industria no tema da competencia? Pois non temos ninguna, é dicir, que garantías temos de que os precios non temos ninguna posibilidade de chegar a unhos precios que cubran un pouco os costes de produción? Evidentemente, se aí non hai un papel cada vez maior da administración, por moita libre competencia que haxa, por moito mercado que haxa, estaremos no de sempre. Lévase dito moitas veces que o Estado español é deficitario na produción, que agora, unha frase que se está repetindo moito,
que ahora como é deficitario nun 30%, nun 25%, dependendo dos estudos, que ahora vamos ter unha oportunidade de medrar, que vamos ter unha oportunidade de conseguir. Vamos a ver, deficitarios somos, eu creo que desde os anos 80, non sei se desde antes xa, é dicir, pero fomos deficitarios sempre na balanza de produción-consumo, sempre fomos deficitarios e sempre tuvemos uns precios como tuvemos, é dicir, que iso non nos repercutiu dunha forma positiva tampouco no tema dos precios, menos agora, hoxe en día que estamos cobrando os precios máis baixos da Unión Europea, de que llevar o Estado español ser un Estado deficitario. É dicir, estamos cubrindo os precios máis baixos. Vemos casos curiosos, por exemplo, como Italia, é dicir, no caso sí que hai un papel da administración aí forte, é dicir, que está, a media creo que sobrepasa nestes momentos os 40 céntimos. É dicir, tamén estamos falando dun estado deficitario. Vemos casos como Holanda, que tamén ronda os 40 céntimos, bueno, mellor un pouco menos, que tamén nestes momentos gandeiros holandeses teñen claro que van ter unha multa de supertasa, están aumentando a súa produción, pero saben perfectamente o que realmente se supón, claro, con 39, 40 céntimos, eche máis fácil o mellor afrontar unha multa que con 30 céntimos ou 29 céntimos que é a media que estamos cobrando hoxe. Agora tamén se abre un escenario de certa incertidume que ten os gandeiros moi preocupados, que é a supresión das cotas lácteas. Que opinan dende Unións Agrarias? Preocupante, non preocupante? Hai que ver o lado positivo, negativo? Home, que non nos vai quedar moito máis remedio que ver o lado positivo e adaptarnos a esta nova situación. Digamos que este ano tiñanos este período de adaptación digamos que, bueno, xa nos vimos adaptando, non? É dicir, como os gandeiros en xeral veñen facendo ben as cousas para adaptarse a unha situación de competitividade e de libre mercado que se nos vai impoñer a partir de abril. Que problema tuvemos este ano? Tuvemos un problema en que desde a administración se nos estuvo dicindo que, ollo, que nos íbamos pasar, que iba a haber unha supertasa, que a supertasa iba a ser unhas cantidades tal, bastante grandes, cando agora, bueno, pues, de repente se dice que non van ser esas cantidades e donde, bueno, probablemente a mellor algún gandeiro vai ter que pagar supertasa, pero nada que ver co que se dicía ao principio, pero sobre todo esa supertasa xa a pagamos, porque creo que levamos pagados aquí en Galicia en alquiler de cuotas en torno a 11-12 millóns de euros, o cal é unha auténtica barbaridade nunha situación de precios como a que estamos agora. Eso que debía ser, eso que decían desde a Unión Europea, que se dicía moito do aterrizaje suave ante a nova situación, donde, bueno, pues xa nos tiñamos que preparar para producir e tal, ao final se ve coartado por esta situación e por o tema da supertasa e por o medo que se puxo sobre todo por parte da administración. Agora vamos a entrar nun novo sistema e a única maneira de afrontar este sistema é a través de un marco de negociación e de defensa dun sector, do conxunto do sector, xa non dentro de Galicia, porque nos guste máis ou menos, estamos dentro de España e temos que defender o sector como Estado español. E vamos ter que defendelo desde a parte productora facendo o que xa fixemos, que foi adaptarnos e ser competitivos, e de feito somos porque estamos vendendo por debaixo do precio que venden todos, polo tanto, competitivos somos, e a industria ten que ser capaz de defender un produto para poder vendelo e poder sacarlle unha rentabilidade que despois vai ter que pagar o produtor, non? E iso é fundamental. E para eso é fundamental que de alguma maneira haxa acordos. A sensación que temos é que por parte da industria, pois agora mesmo o que está intentando é incluso algún tipo de prácticas no sentido de decir, bueno, pois planteando incluso non recoller leite a determinados produtores porque ao mellor non lles pode interesar, cousa que non ten pés nin cabeza, nin ten sentido, porque realmente non sendo capaces de producir todo o que consumimos, que agora deberían estar peleándose por todo o leite que hai no mercado, cando non é así, non? E tratar de defender ese leite nese mercado, non? Que eu creo que sí temos máis capacidade de defenderlo, porque calquera empresa daqui que vai vender leite hoxe ao estranxeiro probablemente non ten cabida. Sin embargo, ao revés, si pasa. Sin embargo, ao revés, si se permiteu a industrias de fora de España comprar industrias que daqui. É dicir, que ou nos poñemos todos firmes e a traballar como conxunto de sector,
ou senón podemos ter problemas desde a administración, desde as industrias, desde a distribución, chegando a acordos, poñendo en marcha este novo paquete lácteo que permita que se recolla todo o leite, que permita que non se poida comprar leite por debaixo de costes de produción. Nós, como produtores, estamos dispostos a adaptarnos ao mercado, que se negocien os precios, que antes de vender sepamos o precio que vamos a vender e que señamos capaces de entrar nunha negociación de tú a tú e que esa negociación se respete e que teñamos polo menos unha previsión dun ano nese contrato, con os índices, coa indexación, con algo que xa está patado e que eu creo que todos poderíamos estar de acordo. Eso pode ser o camiño e pode ser o camiño para enfrentarnos a esta nova situación. Temos esas dúas opcións. Falaba de que hai que negociar, pero entón que parece que, salvo eses anos algo atrás, que houbera tamén unha situación moi crítica, agora está todo moi paralizado, non hai ningún tipo de reunión, negociación dentro do sector? É dicir, o paquete lácteo permite o que plantexa que a posibilidade de negociación é a través de organizacións de produtores. Esas organizacións de produtores teñen que ser produtores que se deciden xuntar, teñen que cumplir unhas condicións e eses produtores forman unha organización que tería a capacidade para poder negociar coas industrias. Bien, hai organizacións de produtores, desde Unións Agrarias impulsamos ULEGA, hai outras, e o problema que nos atopamos é que chamamos ás industrias para plantexar esa negociación e a industria, nadie obliga a negociar. Entón, realmente, prefiere seguir co mecanismo que viña seguindo durante todos estes anos, que é, eu vouche pagar o leite a tanto, e se lo quieres ben, e se non o deixas, non? Entón, non hai máis opción. Daí que necesitamos un apoio por parte da administración que impulse todo eso. As organizacións están feitas. Desde a administración nos están botando a culpa a nós, dicindo que non nos poñemos de acordo e que non somos capaces. Non, eso non é certo. É dicir, as organizacións de produtores que hai ahora mismo non habría ningún problema incluso para ir en conxunto, pero eso sería un problema mínimo. A cuestión é que necesitamos o marco, o sitio para poder sentarnos, para poder negociar e poder chegar a acordos. Poñía o exemplo tan sencillo como empresarios e traballadores. Os empresarios reúnense cos representantes dos traballadores, chegan a un acordo, ese acordo publícase no BOE e esas condicións se cumplen. Nos, máis ou menos, pedimos o mismo. Podernos sentar, negociar esos precios, máis ou menos en pé de igualdade e que nos vaya a todos, e chegar a acordos e que esos acordos se cumplan. Ahora mesmo temos un contrato que, hai que facer virguerías moitas veces para entendelo, moitas veces despois, se non cumplen ese contrato, despois hai un montón de problemas legales, etcétera, e hai contratos que son auténticas, non sei como definilos, non? Por parte das industrias actúan cun grado de certa xa delincuencia, eu creo, incluso por escrito, non? E iso a administración ten que poñerlle de alguna maneira parada, e freno. Non pode ser que un representante da administración diga, es que os contratos que hai son desta maneira ou son doutra que dan vergonza. Non, home, é que se os estás vendo, polo menos fai algo para evitarlo, non? Dende Xóvenes Agricultores, como ven esa desaparición das cotas lácteas? Quedan escasamente 3 semanas para que desapareza o sistema de cotas lácteas instalado na Unión Europea. Comenzouse polo ano 87, quero recordar, 86-87, cas primeiras tomas de declaracións de produción. Estamos ante un escenario novo. Ben é certo que sabemos fai 7 ou 8 anos, pese que algún se empeñara en decir que iso aínda se iba a revisar, sabemos que as cuotas tiñan unha data de caducidade, que é o 31 de marzo deste mes, e iso é así. E tamén se articulou en Europa, na Unión Europea, un sistema que se denominou de aterraxe suave, polo cual nos últimos 5 anos a cada Estado membro se incrementou un 1% anual a súa cuota nacional, cousa que foi, eu creo que tamén perxudicial para España, porque cando o nivel que cuota que tiñamos nós por debaixo do noso consumo con respecto ao que podía ter Francia ou Alemania, xa moi por riba, o que fixo foi facilitarles a eles moito máis chegar a este período de libre mercado que a nós. Pero, en todo caso,
ese horizonte que temos para dentro de 3 semanas. Eu creo que Galicia España, sobre todo Galicia, moi perxudicada por este sistema que pode ser bon para Europa, para que Europa non seguira creando excedentes que despois repercutían ao final en todos os países da Unión Europea, pero neste momento temos que pensar no mercado libre en competir, evidentemente, con todo ese horizonte que se nos está plantexando aquí da negociación clara, transparente, contratos, por suposto que sí, contratos referenciados, as OPs, as organizacións de produtores, creo que é unha figura que se reinventou agora, pero existe fai moitísimo tempo, fai moitos anos que aquí en Galicia grupos de gandeiros se xuntaban, se reunían e negociaban realmente o precio do leite co seu axente comercial, e chegaban a acordos. Eu creo que demos pasos atrás en ese sentido, pero está claro que todo o que se articulou, como aquí tamén ben se dixo, gracias aos esforzos e as reivindicacións e as movilizacións que comenzaron en Galicia, se trasladaron a toda Europa fai uns anos, para que se creara esa comisión de expertos, ese paquete lácteo, derivaron desta normativa que o goberno tamén se deu conta que non estaba dando frutos, acaba de rectificar e crear unha nova, e as bases están aí, xa non se pode facer máis. Hai a figura do mediador, hai a figura, digo, xa non se pode facer, sí que se pode facer máis, non se me entenda mal, pero quero dicir que as bases están de sobra, a normativa legal existe para que isto funcione. Mediador, contrato 2 meses antes, negociación 2 meses antes como mínimo, contrato un ano referenciado, é unha cuestión de vontade. Eu insisto, hai marxe suficiente, o leite é un produto que dá marxe suficiente para que poda vivir o produtor dignamente, sacar un beneficio, por canto ten unha empresa, ten un capital, ten unha inversión. A industria tamén o poderá facer, e o debe facer, debe sacar o seu beneficio. Tense que adaptar, eu entendo que está profesionalizada moi por debaixo do gandeiro neste momento. A industria, certas industrias, polo menos, hai algunhas que sí. E a distribución o que ten que facer é cumprir a normativa, nin máis nin menos. E a administración, por suposto, facer igual que agora a competencia actuou, o tiña que haber feito moito antes, tanto competencia como o resto dos órganos da administración que teñen que cumprir a súa labor, e seguro que se o fan entre industria e produtores xa nos poneremos de acordo. E para rematar, Elías, como ves esa desaparición das cotas? Bueno, vamos a ver, en principio unha incertidumbre grande, non? E en segundo lugar, un pouco aterrizaxe suave, que non sei que tipo de aterrizaxe suave é este, non? Tamén o teño que deixar claro. A día de hoxe, todo este tema de desaparición de cotas e as sucesivas declaracións que foron aparecendo por parte das administracións contribuíron a dúas cousas. A primeira, a un fenómeno de especuladores bastante grande que se estuvo comercializando, comercializando non, é dicir, pero sí, alugando cuotas a precios excesivos, de golpe por razón unhas baixadas importantes nos precios de cuota, e a día de hoxe ainda non temos garantías ningunhas de que non vayamos a ter supertasa ao final desta campaña. É dicir, os últimos datos de produción e os informes de monitorización do Ministerio así o están dicindo. Evidentemente, sí, un futuro sin cuotas, pero ao mesmo tempo tamén estou observando que un futuro sin cuotas daquela maneira, non habrá supertaso, non sei o que vai haber, pero hoxe nos contratos que se están firmando, e cando se fala de contratos, todos están establecendo un cupo de produción, é dicir, tal mes vas producir tanto e tal mes tanto, e además non é xa solamente iso, senón que xa están aparecendo contratos nos cales che dicen o 80% do leite que vendiche no mesmo mes do ano pasado valo cobrar a un precio de 300 euros tonelada, e o resto vanches aplicar unha fórmula basada en índices de referencia que son a leite en polvo e a manteiga, non? Evidentemente, é dicir, sí que hai un límite de produción de alguna forma para o gandeiro, non? Independientemente do que poida producir e do que poida facer a industria. Eu tamén quero deixar aquí unha cousa clara, é dicir, importantes cantidades de cartos invertiron na compra de cuota, non nos debemos olvidar. É dicir, cantos gandeiros houbo que non lle poderon facer frente a esa compra de cuota, tuveron que facer explotacións. Cantas explotacións hai a día de hoxe que ainda derivan un gran endebedamento como consecuencia desa compra de cuota, e toda esa xente prácticamente non vai a ter ningún tipo de compensación, é dicir, a compensación que pudo ter anos atrás a través dos pagos da PAC, pero, bueno, é dicir, actualmente non vai a ter prácticamente ningún tipo de compensación. É dicir, en que nos meteron as administracións moitas veces, é dicir, no fenómeno de compra-venta de cuota entre produtores, iso contribuiu dunha forma drástica, é dicir, gustaríame saber que houbera un estudio serio, e gustaríame que se fixera dos cartos que todos os gandeiros e gandeiras de Galiza invertiron na compra de cuota. Iso sería algo que rompería moitos moldes, non?
Evidentemente, eu creo que isto que é un dos grandes problemas que vamos ter hoxe é o futuro que se nos ven, é dicir, o futuro que se nos aveciña. Pois mira, aquí hoy acabo de ir dúas intervencións que, claro, as dúas se complementan e se contradicen ca actual realidade, é dicir, o tema de negociar e negociar, é dicir, que parece que vamos ter que negociar, pero o primeiro caso que se está vendo é que as propias industrias lácteas ninguén as está obligando a negociar. É dicir, que son dúas frases que acaban de decir agora aquí os dos compañeiros anteriores. Evidentemente, desde ese punto de vista, que pasa? É dicir, falamos moito das negociacións, pero parece que volvemos outra vez ao mesmo término. Eu sigo reclamando o papel activo da administración, é dicir, se a propia Consellería de Medio Rural non empeza a falar un pouco dese tema, é dicir, en serio, se non pon as industrias, oiga, é dicir, que a través do DOGA e a través do BOE se poden articular moitas medidas, non? É dicir, non teñen por que estar en contradicción coas leis de competencia para nada. Entón, desde ese punto de vista, eu creo que vai ser o primeiro problema que vamos a ter. Despois, eu creo que vai haber outra cuestión tamén no tema do futuro do sector lácteo, que aquí tamén se falou un pouco do tema ese. É dicir, falase moitas veces de que pode haber unha baixada dos precios no futuro, que pode haber un alza, bueno, non sabemos o que vai pasar. Nestes momentos estamos cos precios máis baixos da Unión Europea e cos precios máis baixos do Estado español. Para moito máis para onde baixar non se saberá. É dicir, eso tamén non te quero deixar moi claro, que non se sabe. Pero eu creo que hai outra cuestión, que tamén é un pouco todos os esforzos que estamos facendo nestes momentos os produtores de leite deste país, é dicir, para intentar producir a baixos custos. Que quero decir con eso? A importancia da base territorial nas explotacións, a política de infraestructuras agrarias. É dicir, nestes momentos as infraestructuras agrarias parece que están un pouco abandonadas, é dicir, porque eu vexo que xa non podes nin andar moitas veces polos camiños que andas por aí, nin polas carreteras que están todas desfeitas, pero aparte de todo iso, é dicir, aquí a mobilidade da terra quedou un pouco obsoleta, é dicir, aquí non se están favorecendo ningún tipo de medidas que favorecen a mobilidade da terra, cando sí que hai unha demanda importante por parte de gandeiros, non só produtores de leite, tamén produtores de carne e de outras producións gandeiras ou mesmamente agrícolas, non, que están demandando terra nestes instantes. É dicir, non houve unha política nestes momentos tampouco de infraestructuras agrarias que este país precisaba. É dicir, onde están todos os aproveitamentos silvopastoriles que teñen as importantes masas mancomunadas que nestes momentos hai aquí na Galiza, non? É dicir, temos que ter claro que me parece que en torno á terceira parte do territorio son montes mancomunados, non? É dicir, que están moitos a monte propiamente dito, é dicir, non solamente teñen por que ter aproveitamento forestal ou de outro tipo, tamén poden ter un aproveitamento de base silvopastoril, tamén se poden facer pastizales, tamén se pode aproveitar eso para ir producindo baixos custes, é dicir, as medidas do CES, das medidas de carácter agroambiental teñen que estar un pouco destinadas a favorecer todo ese proceso, non? E desde ese punto de vista eu creo que a política do aforro de costes que ten que ir un pouco nesa dirección, en facilitar o acceso dos gandeiros e gandeiras ao que é a terra, é dicir, non favorecer legislación e non pôr en marcha legislación que favorezca moitas veces a forestación de terras agrarias, como parece que foi a última lei de montes que se aprobou, non? Entón, desde ese punto de vista, eu creo que van ser dous aspectos claves, é dicir, por un lado, a capacidade que poida ter a administración para presionar, pero, bueno, non ten que ter capacidade, a primeira cosa que ten que ter é vontade, que é a que carece actualmente, e despois, outra das cuestións, é dicir, que tamén se faga unha política de infraestructuras agrarias que nos permita en Galicia producir a baixos costes. Hai moitos estudios na Unión Europea que así o dicen, así o definen, que veñen a decir que Galicia está entre os lugares da Unión Europea destinados a producir leite polas súas características físicas, polas súas características xeográficas, non? Entón, desde ese punto de vista, eu creo que aquí hai que tomar un pouco o sector lácteo como asunto de Estado, é dicir, moitas veces hai que falar disso, hai que ver a importancia que ten o sector lácteo como sector estratégico e falar desto como un asunto de Estado. Evidentemente, desde ese punto de vista, ten que haber unha administración que crea neso, é dicir, a administración non cree neso. Pois non temos tempo para máis, temos que deixalo aquí. Moitísimas grazas por estar esta noite connosco. José Rodríguez, de Unións Agrarias, Juan Pérez, de Xóvenes Agricultores, e Elías Somoza, da Fruga. E, como non, moitísimas grazas tamén a todos vostedes por estar unha noite máis connosco en Lugo a Debate, en Telelugo. Xa saben que a vindeira cita é o vindeiro xoves, ás 10 da noite, así que non se a perdan. Boas noites.